Sí, chámome Germán Vázquez, preséntome polo Partido Político Esperta Monforte. Bueno, nos vamos a enfocar todo o noso traballo en favor da sanidade pública, creemos que é un dos temas máis importantes, a fixación de poboación, traballar polo noso rural, e despois, pois, cousas tan básicas como que Monforte teñamos un plan xeral de ordenación municipal, que diga un pouco cal vai ser o futuro da nosa cidade, que entendemos que neste momento non existe. Temos unha forma de facer política moi diferente a que se está facendo actualmente. Creemos que hai un gasto absolutamente innecesario en un montón de recursos que se podían reutilizar, pois, mesmamente para servicios sociais, e despois, pois, unha oposición absolutamente frontal en algúns das cousas que se queren facer en Monforte, como pode ser, pois, a zona D ou a zona B que se quere seguir facendo, ou mesmo a que se poña unha ponte no medio do noso río. Creemos que son cousas absolutamente innecesarias, e vamos a intentar, na medida das nosas posibilidades, que todos esos cartos revirtan en outras cousas que nós entendemos moito máis necesarias. Temos unha poboación moi envellecida, e creemos que é absolutamente imprescindible para o porvir da nosa cidade, pois que se traballe na fixación da poboación, que creemos que é algo importantísimo, sin deixar de lado, por suposto, os servicios sanitarios. Por eso incidimos tantísimo no tema de que se traballe por e para a sanidade pública e universal. A nosa idea é manter, pois, esta liña de traballo que vimos desenrolando desde fai 8 anos.